A percusión e a conexión co público foron un conxunto na tarde noite de sábado en Chantada. A colaboración do cuarteto Daico e a banda de música enganchou aos asistentes. O público de todas as idades gozou con este espectáculo, no que colaboraron estas formacións musicais e o Concello de Chantada. Múltiples obxectos foron válidos para facer música e conquistar o auditorio nunha tarde na que estivo moi presente o humor e a cor sobre o escenario chantadino. Quedan cun anaco deste concerto.